25 anos despois, a Copa Galicia de Voleibol volverá a disputarse en Noia. Este sábado, 4 dos mellores equipos galegos tomarán parte nesta competición. Vamos a ter aquí a 3 dos mellores equipos galegos e nacionais. Boiro e San Sadurniño están disputando aí duramente temporada tras temporada o ascenso á Superliga 1 e eu espero que se non esta temporada, nas vindeiras temporadas podamos ter un destes equipos na élite do voleibol nacional. Dumbría tamén empezou hai pouco e tamén está aí dando guerra e meteuse aí pois o humilde, como vos decía, nas competicións de Copa, como é Calasancias de Coruña. As semifinais darán comezo ás 10 da mañá, mentres que a final e a entrega de premios terá lugar pola tarde, a partir das 6:30. Unha Copa Galicia que enfrentará o Boiro contra o Dumbría na primeira semifinal e o San Sadurniño contra o Calasancia de Coruña na segunda semifinal, que será un garante de espectáculo, como sempre o é nesta vila, que ten unha tradición de voleibol, como todos sabedes, pois moi importante. Os encontros celebraránse no pabillón municipal, que tralo acordo unánime da corporación pasará a levar o nome de Agustín Mourís, concelleiro socialista recentemente falecido. Dado que el tiña unha vinculación deportiva con distintas actividades, pero fundamentalmente co voleibol, pois queremos aproveitar a ocasión para, facendo coincidir nesas datas, colocar esa placa conmemorativa en memoria de Agustín Mourís e ao mesmo tempo tamén pois colocar as letras, o rótulo que vai a facer posible que o seu nome se visualice no exterior do pabellón.